Así, sí. Exacto. Bueno, vamos a comezar primeiro cunha exposición dun vídeo que ten feito Roberto, recopilatorio da figura de Alejandro Viana. Bueno, boa tarde. Hoxe é un placer ter con nós a Roberto Mera Covas, que nos ven a presentar, como xa vimos, a súa obra Alejandro Viana, un galego á fronte do rescate dos refuxiados republicanos. Roberto é licenciado en Dereito e en Ciencias Políticas e de Administración pola Universidade de Santiago de Compostela, é abogado e politicólogo e actualmente exerce o cargo de primeiro tenente de alcalde no seu municipio, en Ponteareas. Antes de escribir esta historia, publicara xa varios traballos ao respecto, un no ano 2002, titulado Alejandro Viana Esperón, un achegamento á súa biografía, e outro no ano 2016, Alejandro Viana Esperón, un galego á fronte da evacuación dos republicanos en Francia, 1939-1941. Así, Roberto leva 20 anos realizando unha exhaustiva investigación sobre a vida e labor do seu tío bisavó, o que propiciou este primeiro libro. Trátase dunha obra biográfica de don Alejandro Viana Esperón, coñecido xa como Schlinder galego, que dende 1936 ata principios máis ou menos dos anos 40 axudou a emprender unha nova vida, sobre todo en América, a preto de 17.000 republicanos españois exiliados e perseguidos pola represión franquista e o nazismo. Así, Roberto rescata do esquecemento a intensa odisea vivida por Viana, político republicano, natural de Ponteareas, home honrado e de palabra que dedicou firmemente unha parte da súa vida ao auxilio de milleiros de persoas e incluso conviviu con personalidades tan coñecidas como a Castelao, Osorio Tafal, Casares Quiroga. Deste xeito, a loable labor de Viana quedará plasmada na nosa historia con esta obra, na que se nota que Roberto tivo que facer un gran esforzo de síntese para recoller en apenas case 260 follas que ten o libro toda a información reunida en 20 anos. E os que quedan, porque de seguro darán para máis obras escritas con tanta dedicación e cariño como esta. Así que, por favor, Roberto, contanos como iniciaches esta tremenda aventura, o sea, fai 20 anos. Muchas grazas.
Bueno, antes de nada, moitas grazas a todos e todas pola vosa asistencia, moitas grazas ao Concello de Ponte Caldelas, ao alcalde, que nos acompaña aquí, a Leticia, pola súa presentación. Bueno, eu sempre empezo estes actos comentando que para min o facer este traballo de investigación e recuperar a vida do meu tío e bisavó foi probablemente o máis importante que fixen na miña vida, non? Non o feito de publicar un libro, que tamén é unha novidade, nunca o fixen antes. Non eres escritor, satisfacción, efectivamente, sino o feito de rescatar, non, do esquecemento a Alejandro Viana. Para mí ese proceso de investigación, que culminou na publicación do libro, foi me xenerou unha sensación de estar resucitando a un morto, non? De resucitar a un morto no sentido máis profundo da palabra. Estaba morto porque además estaba esquecido, estaba sepultado totalmente no esquecemento, que son no ámbito da súa familia, o que era sobre todo a súa trayectoria política, empresarial e social, non? Eu, en realidade, sobre o meu tío bisavó, Alejandro Viana, escoitei falar xa dende moi neno, non? Cando eu iba a casa do meu avó, de pequeno, de vez en cando saía a colación o famoso tío Alejandro, que era o tío do meu avó, e se falaba del con moito cariño, era moi querido na familia, se falaba del de que fora deputado, entón era como un motivo de orgullo na familia, teníamos un parente deputado, e que morrera en México, pero máis nada que a iso. Pero era moi querido, tanto é así como o irmán pequeno se chama Alejandro, en memoria do famoso tío Alejandro. Hai moitos máis Alejandros na familia, na miña, na política tamén da muller de Alejandro Viana. E, efectivamente, o meu avó, que este home que aparece aquí nesta diapositiva, o de Ponciano Mera, é a persoa que, de alguma maneira, conecta ese pasado, que estaba aí sepultado no esquecemento, co presente, con esta recuperación da figura de Alejandro Viana. Conecta co pasado e, de feito, hai unha foto que nos leva a ese pasado, que é unha foto do meu avó no frente de Teruel, no ano 38. Bueno, eu, claro, de pequeno e non tan pequeno, pois, bueno, non tengo moito coñecemento sobre política e historia, pois pensaba que o meu avó fora a guerra no bando de Franco porque fora o que escollera. Non era consciente de que con 22 anos en Ponte Areas, no ano 36, un rapaz non escollía bando, non? Nesa terrible guerra. E, ao mesmo tempo, me fixo un prexuizo. O seu tío, que foi deputado, pois sería da corda del, non sería procurador nas Cortes franquistas, ou vai ti a saber. Porque nunca dixera que era deputado republicano, ni moito menos que morrera en México en condición de exiliado. E xa pasados moitos anos, isto foi xa do ano 2000, eu xa tiña prácticamente casi 30 anos, cando un xa ten máis formación política e histórica, sabendo xa que México fora o destino da maioría dos exiliados republicanos, pois un día de casualidade formulei a ecuación, dixen, deputado, morreu en México, a ver se foi exiliado e era deputado republicano. Entón decidí preguntarlle ao meu avó, que me confirmou a hipótese, non? Nunca hasta ese momento se falara da súa condición de republicano, por suposto. E cando yo dixen, sacou un armario, un cartafol que tiña, con algunhas anotacións mecanografiadas por él, que eran para tipo de gallega, non se chegaron ni siquiera a publicar no seu día, sobre a vida, sobre uns datos biográficos así moi básicos, un recorte do Faro de Vigo dos anos 90, destas reportaxes sobre a historia de Vigo, onde aparecía bastante información sobre o que fora sobre toda a súa vida en Vigo antes do 36, como un personaxe relevante na cidade, pero tamén se facía unha referencia sobre o labor humanitario en Francia após a Guerra Civil, non? Era moi pouco, moi básico, un par de fotografías que o meu avó guardaba de cando o seu tío xa estaba en México, pero foi suficiente para dicir, bueno, que hai que investigar porque isto parece que promete, sin saber moi ben que podía chegar a topar, non? Bueno, primeiro foi empezar a preguntarlle a xente que aínda vivía e que podía ter coñecido, a súa familia, os sobrinhos, non tivo fillos, e a persoas do exilio, ou que se retornaran, ou que seguían no exilio e aínda estaban vivas, persoas maiores. A verdade é que logo co tempo me arrepentín de chegar un pouco tarde, de facer esa ecuación xa con casi 30 anos, non ter feito antes, porque logo me dei conta que había moita xente que morrera nos anos 90 e que me podía ter seguramente aportado moita información de primeira man. Ainda así, foi moito a información que recabei a través de fontes orais, todavía vivas, e non só información, sino tamén documentación, fotografías como estas que estades vendo aquí, que estaban en poder da familia política. Regaláronme, de feito, un álbum precioso de 60 fotos de Alejandro Viana nos anos 10, 20, 30 do século XX hasta o 52, que morre en México. Fotografías como estas, en Monte Balneario, onde era visitante asiduo deste balneario nos anos 20. Aquí tedes outras imaxes tamén. Bueno, esta da esquerda, a persoa que está con él, algún seguramente vos sonará, os que tedes un pouco de relación con Vigo,
pois, con Pontevedra, Cesario Corval, o doutor Corval, que en Vigo de feito ten recoñecementos, que se coñeceu como médico dos pobres, que era íntimo amigo de Alejandro Viana, non? Aí vedes, por exemplo, en Manier con él. Bueno, ademais de toda esa información oral, empecé xa a facer búsquedas en arquivos, non? En Galicia, en Madrid, en Salamanca, en Bilbao, en Portugal, en Francia, en México, e en pouco tempo xa me di conta que o rastro documental que deixara fora inmenso, era espectacular, non? A nivel de hemeroteca, Faro de Vigo, el pueblo gallego, o primeiro terzo do século XX, no que era a información sobre Vigo, prácticamente a diario estaba nos medios de comunicación, por seu labor empresarial, por seu labor político, e incluso atopei información moi interesante en libros como este, Memorias de exiliados que chegaron a América decían escribir as súas vivencias, tanto exiliados moi recoñecidos políticamente, socialmente, como persoas máis anónimas que sentían a necesidade de chegar a América de relatar o que fora a súa vivencia na guerra e tamén no exilio, na primeira parte do exilio en Francia. E en moitos destes libros, moitos destes descatalogados na Biblioteca Nacional en Madrid, sin siquiera índice para buscando así un pouco tuntún, bueno, aparecían moitas veces referencias a Alejandro Viana de exiliados que coñeceran a Viana e que incluso saíran de Francia gracias a él. Por exemplo, este que aparece aquí a esquerda, en exilio, López Barrante, este señor era o presidente do Banco Exterior de España, e nas súas memorias conta en concreto unha pasaxe moi importante que tamén se reflite no libro, nun momento moi dramático, que cando xa os alemanes entraron en Francia e están en Burdeos, e esa topa ali en Burdeos con Alejandro Viana, que lle consigue a pasaxe para escapar dende Burdeos, e donde pon incluso no libro a Viana falando en primeira persoa, relatando que Viana lle di, o que sinte Viana nese momento, que era algo que eu, de feito, no inicio da investigación, pois, era un punto escuro nese puzzle, no que se convertiu todo este traballo, onde iban aparecendo moitas pezas, pero a veces faltaban pezas que non sabía aún se ibas a conseguir atopalas algún día. E de repente te atopabas con iso, e de feito toda a información que teño sobre o que fai Viana en Burdeos é gracias a este libro, senón sería imposible saber que foi o que pasou aí nese momento. Bueno, todo isto, depois de 10 anos de investigación, pois deu lugar xa a, bueno, me levou xa a redactar un traballo biográfico, pero, bueno, máis ben académico, por dicirlo así, un traballo moi extenso. Este libro ten 260 páxinas. Se eu trasladara este libro neste formato, o traballo de investigación, estou falando de 1.400, 1.500 páxinas. Iso nos dá idea un pouco do que é a dimensión cuantitativa de información que hai sobre a súa vida. Teño milleiros e milleiros de documentos, correspondencia del que atopei nos arquivos do PNV na Fundación Saíno Arana en Bilbao, en arquivos oficiais do Estado, sobre todo correspondencia desa época en Francia. Bueno, como digo, tiña material, redactei todo ese traballo, iso me permitiu tamén darlle a coñecer o meu avó toda a súa vida do seu querido tío. O meu avó viviu hasta os 101 anos con moita lucidez hasta 2013, por lo tanto, puido coñecer todo isto non o libro, pero polo menos toda a historia do seu tío. E a partir de aí, evidentemente, había necesidade de popularizar e dar a coñecer a figura de Alejandro Viana, que non quedara simplemente nun traballo de investigación e no ámbito puramente familiar. Bueno, o feito de que xa redactar ese traballo que dice que a investigación rematase, moito menos. A investigación continuou e continúa, e eu creo que vai continuar toda a vida, porque siguen aparecendo datos, informacións, en boa medida por todos os avances técnicos que ten habido nos últimos anos, que permiten que moitos arquivos estén digitalizando os seus fondos. Antes os investigadores teníamos que ir presencialmente, buscar de acordo cos índices, un pouco así, non digo a cegas, pero bueno, tes xa certas pistas que che podían indicar que aí podía haber algo. Hoxe en día, coa digitalización, permite cousas como que me aconteceu non hai moitos anos, que facendo búsquedas que fago periódicamente por internet, con o nome de Alejandro Viana, de repente atopo unhas 30 cartas de Alejandro Viana a Bernardino Machado. Bernardino Machado fora o presidente da República Portuguesa, que se exilia a Galicia nos anos 20, cando empeza a ditadura de Salazar, e estas cartas me permiten descubrir que Viana era o anfitrión de Bernardino Machado aquí en Galicia, que incluso era quen se encargaba de comprarlle zapatos para as súas fillas, con estas cartas, e que Viana pagaba pensión de exiliados portugueses que estaban residindo en Vigo, con o seu peto, etc. A mí nunca se me teria ocurrido ir a Portugal, a Fundación Mario Soares, ao arquivo Bernardino Machado, a buscar nada sobre Viana, porque non tiña nin a máis mínima pista, nin máis mínimo indicio de que Viana tevera relación con este home. O feito de que digitalizaran, colgaran isto en internet poñendo cartas de Alejandro Viana, me permitiu de repente descubrilas unha nova peza que eu non botaba en falta no puzzle, pero que ao final enriqueceu máis toda esa biografía. Bueno, dicía que había que entón escribir un libro.
E escribir un libro tiña, ou supuña afrontar varios retos complicados a priori. O primeiro era resumir, porque claro, eu lógicamente non quería publicar un libro de 1500 páxinas, nin de 800, nin de 500, porque total, ao final, para que cho compren 4 amigos, o poñan nunha estantería, e se lega as primeiras 20 páxinas, pois xa podes dar gracias, eso non era o que interesaba, e menos cando era unha historia potente, unha historia moi interesante, épica, non casi de película. Entón, había que resumir. Claro, resumir, bueno, a mí xa, para empezar, se me dá moi ben, espero xe non dar exemplo, pero me costa bastante. Pero neste caso, costaba moito máis, porque recortar, pois claro, era por un lado, privar a xente de saber cousas que a mí me parecen todas importantes. Entón, que recortabas e como facías para reducilo drásticamente. Bueno, unha forma foi reducir o libro a unha parte pequena da súa vida, que é o 36 en adiante, e todo o 36 se resume nas 2 primeiras páxinas para contextualizar o lector sobre quen é Alejandro Viana cando se produce o golpe de Estado, non? Bueno, aínda así, o reto sí que o conseguín porque son 260 páxinas en unha dimensión razonable e moi asequible para calquera libro. O segundo reto era facelo ameno, intentar facelo entretido, cuestión a priori complicada, cando falamos dun ensayo político, unha biografía, pero bueno, eu sabía que había un potencial que era precisamente o tipo de historia, non? A historia que había, que como dicía antes, era casi de película, pero tamén tiña medo de estragala, non? Dicir, a ver, vou botar a perder unha boa historia, porque o que tiña redactado no traballo de investigación era moi académico, con muitísimas notas a pé de páxina, ten sobre 1500 notas a pé de páxina, informando sobre cales son as fontes, onde sale a información, e entón había que darlle ese estilo ameno. A verdade que eu, claro, eu de dotes literarias cero patatero, eu estou acostumado a escribir demandas judiciais e digamos, notas de prensa, pero disto, isto vai ser complicadísimo, non é imposible. Ata que un día, dándolle voltas, sin saber moi ben como arrancar, me decatei que era moito máis sinxelo do que eu pensaba. E o que tiña que facer en realidade era aproveitar os materiais que tiñan, que eran moi bons, e poñer a falar os protagonistas e eu, a ser posible, incluso falar o mínimo, non? Simplemente construir todo, darlle unha coherencia argumental e ir encaixando os textos, resumilos para que non fora denso, pero poñer a falar os protagonistas. Entre outros motivos, porque daquela, ademais, a xente escribía dunha forma moi diferente a como escribimos nos hoxe en día, non? Escribía case dunha forma literaria, non? Con unha linguaxe moi coidada, con unhas expresións moi rebuscadas, e efectivamente, dime conta, cando estaba lendo algunhas das correspondencias de Alejandro Viana, e dixe, pero para que vou estar eu a explicar o que dicía Alejandro Viana? Poño a él literalmente o que está dicindo, e iso que permitiu que o libro parece ser, según di a xente que o lee, que ti o leches, non sei se así ou non, que é ameno e se lee con bastante rapidez e sin moita dificultade, que por momentos incluso parece que hai diálogos, parece que hai unha novela entre a temática en sí e o feito de que hai moita correspondencia cruzada, parece que son diálogos máis propios dunha novela que dun ensayo. Por tanto, ese final é ameno non é tanto mérito meu como mérito dos materiais que afortunadamente tiven a sorte de atopar, non? O libro, con todo, é un libro histórico, é dicir, é riguroso do punto de vista documental, non me tomei nunha licencia artística, ainda que poda parecelo. No momento hai unha pasaxe onde, cando vai marchar de Figueres para Francia, comento eu que era un día moi soleado, iso non foi unha licencia artística que me tomara e que convertir ese día en soleado. Hai unha fonte oral, que incluso está en YouTube colgada e que tive a oportunidade de falar con ela, que acompañaba a Viana nesa situación e é a que di que ese día era un día soleado. Por tanto, se o digo a persoa que estaba ali, está máis que confirmado e verificado, non? É certo que non todo o que se conta aquí se di de onde sae, porque entón sería a lectura moi tediosa, porque estaríamos continuamente con notas a pé de páxina. Únicamente se di de onde sae o que está literal, o que está en boca de xente, pero logo hai moitas cosas que eu digo que o lector pode decir, bueno, e de onde saca este home isto, e de onde saca estas afirmacións? Bueno, o tema de resumir, que implicaba privar a xente e a outros investigadores de información, e que o libro tamén non faga referencia a moitas fontes documentais que poden poñer en dúda o mellor de onde salen certas afirmacións, resolvímoslo dunha forma bastante práctica, que foi con esta páxina web, alejandroviana.gal, unha páxina moi modesta, pero moi práctica para o objetivo que persigue, que é precisamente facer compatible unha cousa coa outra. Aquí vai estar en breve disponible para todo o mundo, e sobre todo para investigadores que, como no meu caso, si agradecemos eses tochos de 500 páxinas para poñer a topas cousas que te interesan. Vai estar disponible o traballo completo de investigación, aquí están todas as fotografías que conseguimos atopar ata hoxe, que tamén poden permitir que haxa xente que me identifique persoas que eu non coñezo, que saen en imaxes con Alejandro Viana, e, por tanto, bueno, desta maneira facemos compatibles as cousas. E, por último, o terceiro reto era topar quen publicara o libro tamén, claro, non iso querer.
e afortunadamente tiven a sorte de que Ediciones Pelagua Ediciones asumiu o proxecto con total entusiasmo e ademais, sin ser moi entendido na materia, eu por moi contento, traballo un produto bastante bonito, está ben maquetado, está feito con moito esmero, con moito cuidado, non? Bueno, dicía antes que o libro empeza no ano 36. Claro, no ano 36 Alejandro Viana xa tiña casi 60 anos, o sea, non era un rapaz, xa tiña toda unha vida percorrida e a máis importante e intensa. Dicía antes que no libro se contextualiza quen era Viana na primeira páxina e media, nada máis, con datos así moi básicos e dos máis relevantes, non? Pero nestas presentacións me centro un poquinho máis en falar precisamente do que non se conta no libro do ano anterior ao 36, porque tamén vai permitir ao lector situarse mellor na pel do personaxe, non? E entender mellor o que pudo supoñer para Alejandro Viana o que se conta no libro a partir do ano 36, o golpe de Estado e todo o que vive despois, sabendo quen era Alejandro Viana en maior profundidade. Antes comentaba que, bueno, Viana naceu en Ponteareas, xa comentou antes da Leticia, en 1877, naceu nunha familia moi humilde, pero moi pronto se foi para Vigo, mandaron para Vigo a traballar, entre outras cousas, isto son moitas cousas que me contaba mo avó, porque se acordaba, porque mo avó tratou moito a nai de Alejandro Viana, que era a súa aboa, porque o rapaz destacaba, non? Non tiña formación, pero miraban que tiña aptitudes e capacidades, e o mandan para Vigo a uns negocios de familias ponteareas moi adiñeiradas que estaban en Vigo, os Arbones, os Garra Castellanzuelo, bueno, xente así de Galicia Bolengo, moi acomodados económicamente na cidade, e vai para ali a traballar de dependente. Pero rapidamente se vai formando, isto tamén sabemos gracias aos ecos de sociedade do Faro de Vigo, daquela época onde se contaban estas cousas, que se estivo estudando no círculo mercantil, cuestións de contabilidade, mercantís, etc. E moi pronto, pois xa empeza a traballar como xerente, con 22 anos, desta empresa, Jimeno e compañía, que vai marcar en boa medida o seu futuro e a súa vida. Unha empresa na que ele acaba sendo un pouco anos xa tamén un dos 4 socios, primeiro é xerente con 22 anos e un pouco tempo xa se converte en socio. Esta empresa é moi curiosa porque é unha empresa que tiña casi como monopolio da recollida de ovos en todo o sur de Galicia e ao norte de Portugal ata Matosiños, con delegacións e almacéns por moitísimas vilas, cidades. En Vigo, en Guixar, tiñan as instalacións centrais, os almacéns, tiñan cámaras frigoríficas, que era unha novidade, que Viana, de feito, as fixera indo a Inglaterra, traendo un enxeñeiro para construílas, como algo, digamos, do máis vanguardista, e se dedicaban a exportalos a Marrocos, a Inglaterra, a outros países, a outros lugares do Estado. Isto vai marcar en boa medida o que vai ser logo a fortuna de Alejandro Viana. Para que vos fades unha idea, en teses doutorais sobre as exportacións do Porto de Vigo na primeira década, segunda década do século XX, os ovos aparecen en volume de exportación por enriba das conservas. Cando conserveiras había en Vigo aproximadamente 17, nesa primeira década do século XX, e empresas dedicadas a esta actividade só había esta. Logo haberá unha máis adiante, pero isto xa nos pode dar unha idea de cal era o volumen de diñeiro que manexaba esta empresa. Bueno, no ano 36, os informes da Garda Civil cifran o patrimonio de Alejandro Viana nunha cuantía que, trasladado a euros actualmente con un certo rigor, estaremos falando de entre 3 e 4 millóns de euros, non? Por tanto, era unha persoa, efectivamente, que vindo da nada conseguira, con súas capacidades, o seu esforzo, o seu traballo, esa posición económica tan boa. Eso leva logo, poucos anos despois, tamén a seguir introducíndose que era a burguesía viguesa, co seu casamento con Josefina de Otras Fábregas, tamén que aparece aquí nas fotos, de familia catalán, de xente que viñera de Cataluña nos tempos da Salgadura, que ahora se dedican a conserva nese momento, e casa con ela, non teñen fillos, como dixen antes, pero isto tamén é o que permite a ele introducirse no mundo das conservas. De feito, ele se converte conserveiro, é directivo da Asociación de Conserveiros da Ría de Vigo, depois vai ser incluso o representante dos exportadores do Porto de Vigo durante bastantes anos. Toda a súa actividade empresarial vai abrangendo cada vez máis ámbitos, accionista do Banco de Vigo, vocal da Caixa de Forros de Vigo, vai ser un dos promotores do Estadio de Balaídos, vai ser presidente de Tranvías Eléctricos de Vigo, que é unha das principais empresas do primeiro terzo do século XX na cidade. Ten moitísimas actividades económicas en Portugal, empresas tamén vinculadas á pesca. Bueno, a súa relación con Portugal é tan intensa que o avó recordaba que el tiña unha habitación alugada todo o ano nun hotel en Porto, é dicir, xa non alugaba cando iba, xa tiña todo o ano alugada porque pasaba incluso tempadas longas ali en Portugal, non? Bueno, en paralelo con isto, e dentro desa burguesía industrial que tenga personaxes como Viana
comprometidos coa sociedade, comprometidos con cuestións de tipo social e político. Viana tamén no ámbito social empeza a participar en moitísimas iniciativas, ser fundador do Ateneo da cidade, acaba sendo presidente do Círculo Mercantil de Vigo, que era toda unha institución nesa época na cidade, ao vedes un encontro con a directiva da Coruña, é un dos fundadores, unha dúcia aproximadamente de vigueses que fundan con Portela Valladares El Pueblo Gallego, xunto con Fora Vigo, principal xornal galego da época, un dos fundadores dese xornal, e ademais tamén unha persoa que se vai destacar moito durante eses anos a nivel social pola súa filantropía, pola súa generosidade en todo tipo de iniciativas, a Casa da Caridade, unha fundación que monta de apoio á infancia cos cartos que se recadan por unha homenaxe que lle fan os vigueses a Viana e a Cesario Corbal. Bueno, aquí temos unha mostra tamén, pasa que non se le casi nada coa imaxe como está aí. Isto é un recorte do Pueblo Gallego, onde se informa no 94 dun partido benéfico entre o Celta de Vigo e o Porto, en Portugal, para recaudar fondos para un sanatorio portugués, por poñer un exemplo dunha destas iniciativas. Bueno, no plano, respecto ao turismo hai que comentar que non tivo fillos, pero acolleu a 6 sobriños, xa dende moi pequenos, que quedaron abandonados, que eran fillos dunha irmán del que morreu, e o pai os deixou abandonados, o avó ainda se acorda que cando chegaron a Pontareas descalzos, con poucos anos, e ele os acolle como se fueran os seus fillos, os coida, os educa, como se fueran os seus fillos no seu fogar en Vigo. Bueno, en paralelo con todo isto tamén, el se implica na actividade política, xa na primeira década, segunda década do século XX, participa nos movimentos republicanos de Vigo, co seu amigo Amado Garra de Pontareas, o líder agrarista e republicano por excelencia da cidade. No ano 17, de feito, ele é encarcerado nunha folga que hai na que se cuestiona a monarquía, son encarcerados dende sindicalistas, obreiros, ata personaxes que nos chamaría hoxe en día moita atención, que foran encarcerados nunha folga xeral, abogados, médicos, industriais, etc., que tiñan conviccións republicanas e que son vítimas desas detencións e pasan 2 meses na cadea do Castelo do Castro ata que ao final hai unha amnistía. Xa na década dos 20 se converte en tenente alcalde do goberno que preside Gregorio Espino, tamén seguramente coñecido de todos e todas vós. Ele é o tenente alcalde, na práctica é o motor dese goberno, é o que está sempre defendendo a acción do goberno, que está dando resposta á oposición, os poderes fácticos da cidade que están atacando ao goberno que preside Gregorio Espino. E cando Gregorio Espino dimite, no ano 25, que esta foto que vedes aí, el que era como alcalde, durante un breve período de tempo, lle piden para que continúe, pero el finalmente tamén decide dimitir por os mesmos motivos que levaran a facer iso a Gregorio Espino. Aí tenes outra imaxe del nun acto oficial en Vigo, con Gregorio Espino, con Calvo Sotelo, que naquele momento era ministro, e para que nos fagamos unha idea da importancia e relevancia que tiña a cidade de Viana, pois este libro do ano 32, Tratado de Viguismo, pois aquí vedes, que se lee pouco, pero é unha semblanza, casi un retrato psicolóxico, me atrevería a decir, moi elogioso de Alejandro Viana, de quen era, como era, e dá, como digo, idea da relevancia que tiña, un dos personaxes máis coñecidos da cidade de Vigo. É unha personaxe que estaba en moitas iniciativas con persoas e apelidos moi coñecidos durante todos, como os Curbera, os Fadrique, todas estas familias da burguesía industrial da cidade de sempre. Bueno, chegamos xa aos anos 30, a Segunda República. El, antes de que se proclame a Segunda República, aparece de feito nun acto de defensa dos valores da República en Salvaterra, presidindo un acto e intervindo con Otero Pedrallo, con Enrique Peinador e outros coñecidos galeguistas. E unha vez que se proclama a República, el se converte en presidente de Izquierda Republicana da provincia de Pontevedra, o partido de Manuel Azaña, que vai ser logo presidente da República. Desenvolve toda a súa actividade, se presenta as eleccións do ano 33, nas que non xa é elixido. Aquí tedes unha entrevista dele en El Pueblo Gallego cando se presentan esas eleccións, que permiten tamén coñecer un pouco como era o seu pensamento político dende a súa posición adiñeirada e de burguesía industrial acomodada, unha visión moi progresista da sociedade, da economía, do capitalismo, etc. Bueno, el ten relación con moitos persoeiros, como dicías ti antes, moi coñecidos. Este que está aí no medio é Amado Garra, en Mallorca, en concreto, no ano 34. Ten moita relación cos galeguistas. Izquierda Republicana é un partido que ten unha certa irmandade co Partido Galeguista, sobre todo cando empeza todo o traballo do Estatuto de Autonomía. Ele aparece participando nos banquetes das Cabañas e nos banquetes da Barxa en Vigo o 25 de xullo, intervindo e participando con Castelao, con Valentín Paz Andrade, neses actos en representación do seu partido, de Izquierda Republicana. Aquí te despois unha correspondencia que atopei del con Alexandre Bóveda.
Esta é unha carta de Alexandre Bóveda a él en relación coa campaña electoral do ano 33, e chegamos xa ao ano 36, febrero 36, onde se celebran as eleccións as Cortes Xerais. Viana se presenta na candidatura da Fronte Popular con Castelao e outros coñecidos políticos socialistas, republicanos, comunistas e agraristas, e sae elixido deputado. Esas eleccións que gaña a Fronte Popular, esta é a orla, se ve un poquinho mal, pero é a orla de todos os deputados da Fronte Popular, e no recadro da esquerda aparecen os deputados galegos, ampliado ali a dereita, no círculo abaixo unidades, por exemplo, Alejandro Viana, e arriba de outro círculo inconfundibles da Castelao. A esquerda de Castelao está Osorio Tofal, íntimo amigo de Alejandro Viana. De feito, Viana é o padriño da filla de Osorio Tofal, que ainda vive na actualidade. E a esquerda de Viana está Suárez Picallo, con quen Viana vai ter moita relación tamén durante a guerra. Bueno, a partir de aí empezou a desenvolver a súa actividade como deputado. Chegamos ao mes de xuño do ano 36 e o 28 se celebra o referendo do Estatuto de Autonomía de Galicia. Viana venden de Madrid a Vigo para votar nese referendo e o día seguinte volve a Madrid para seguir coa súa actividade como deputado, que era unha actividade, por certo, que é interesante comentala, non? Porque reflexa un pouco como era naquela época a visión que había tamén da política, non? El comenta nunhas entrevistas que para ele é como un símbolo sagrado, non? De conseguir ata deputado, xa, como dicía antes, prácticamente xa con 60 anos. Era esta xente que para eles este salto a este nivel de actividade política era xa colofón a toda unha trayectoria vital onde xa foran prácticamente todo, non? Onde no ámbito empresarial, económico, tiñan todo xa feito, arreglado, donde isto era xa como unha especie de cargo honorífico, non? Donde eles además tamén tiñan esa mentalidade de que isto é unha forma de devolverlle á sociedade o que a sociedade lles dera a eles, sobre todo cando procedían de extraccións, digamos, máis humildes, como era o caso del, non? E que miraban que na acción pública pues, podían facer moitas cosas polos demais, ese altruismo tamén que demostraban outro tipo de actividades. Bueno, decía que entón el volve para Madrid para seguir coa súa actividade, entre ela a de entregar o Estatuto de Autonomía que se aprobara ao presidente das Cortes, Azaña, e o presidente da República, Azaña, e o presidente das Cortes, que a foto que vemos aquí, aí á esquerda está Alejandro Viana, detrás no círculo vedes tamén a Castelao de novo, e o resto son deputados, presidentes das diputacións provinciais e alcaldes de muitísimas cidades do noso país. Bueno, aquí este é un momento, como digo, onde empeza realmente o libro, aquí onde se empeza a contar a historia de Viana a partir do 36, o que se conta no libro. E un momento importante para facer unha reflexión, non? E que é o feito de que Viana, cando o día 29 de xuño volve para Madrid, o último que se podía imaginar é que nunca máis iba a volver a pisar a súa casa. O último que se podía imaginar cando marcha para Madrid é que nunca máis iba a volver a ver a súa cidade de adopción e o seu pobo natal, que nunca máis iba a volver a ver a mirande parte da súa familia, os seus sobrinhos, que nunca máis iba a volver a ver a moitos amigos, a moitas amizades, que moitos deles incluso na semana seguinte, meses seguintes, iban a morrer asesinados, paseados, que moitos destas persoas que saen aquí con él colleron o tren esa noite de regreso a Galicia e atoparon a súa morte. Aquí, él quedou ali, igual que Castelao e outros, e probablemente iso significou a casualidade de que puderan salvar a vida. O último que podía imaginar é que non iba a volver a ver a súa muller ata 11 anos despois. Entón, isto permite entender mellor o que pode supoñer para unha persoa como a él, con toda esa trayectoria vital que tiña, o que vai a acontecer e o que se conta no libro a partir do ano 36. E ademais con un dato engadido que nos non temos agora, que é a incertidume. Nos ahora sabemos como acabou a historia. Sabemos que dentro que cabe, acabou bastante ben, dentro que podía ter pasado. Pero o que se inicia para él é unha vida onde, ademais do shock, do cambio que implica todo iso, a incertidume de que non sabes o que vai pasar cada día, o día seguinte, durante a guerra, despois en Francia, despois cando estás intentando marchar a América, e incluso cando chegas a América, non? Bueno, dicía que a partir do golpe de Estado moitos dos seus amigos van a morrer, tamén dous dos seus sobrinhos que acollera de pequenos na súa casa, un deles detido, torturado nos baixos do Concello de Pontareas e fusilado, asesinado no cemiterio de Pontareas, outro sobrinho que era médico municipal en Tomiño e que residía en León, se alista ao exército republicano como tenente médico e morre en combate no mes de setembro en Toledo. El queda de feito a cargo dos seus dous fillos que quedan orfos, porque a nai xa morrera, formalmente porque ele está en zona ocupada, pero para efectos dun subsidio da República para poder intentar axudalos económicamente.
Para que vos fades unha idea do altruismo de Alejandro Viana, vinculado tamén a unha situación semellante a esta, Enrique Blei, que fora o primeiro alcalde da República en Vigo, no ano 36, a red de golpe de Estado, é encarcerado, se pon enfermo no cárcere, acaba morrendo na cadea enfermo, e antes de morrer, nas súas últimas vontades, o que fai é designar a Alejandro Viana e a Eugenio Fadrique titor dos seus 7 fillos. Eso tamén nos permite facernos unha idea de como era percibido ou cal era a opinión que podía haber de Alejandro Viana nunha cidade como Vigo nesa altura. Bueno, durante a guerra Viana vai estar sempre a carón do goberno, en Madrid, depois se traslada a Valencia, participa en todas as sesións de cortes que se celebran durante todo ese periplo das cortes republicanas. Aquí tedes unha imaxe da sesión de cortes en Valencia, na Casa do Concello, por exemplo, e finalmente chega a Cataluña, e aí participa incluso na última sesión de cortes, a máis dramática, que se celebra nos sotos do castelo de Figueres, xa baixo bombardeos, estamos falando xa de febreiro do ano 39, a medianoite, onde xa só hai 60 deputados, dos casi 500 que compoñían as cortes. Entre eses 60 deputados está Alejandro Viana, dos que se sigue mantendo hasta o último minuto no territorio do Estado, hai 4 galegos, el e Suárez Picayo, 2 máis, e unha vez que remata a sesión de corte, nos días seguintes xa se produce todo a caída de Cataluña, o desmoronamento do Frente de Cataluña e o éxodo de centos de miles de persoas que, fuxindo da guerra, fuxindo dos bombardeos, escapan polos pasos fronteirizos con Francia. Por certo, imaxes que non difiren en nada das que estamos vendo últimamente e as que vamos vendo toda a vida e as que seguramente, por desgracia, seguiremos vendo o resto das nosas vidas. Estas son en branco e negro, as que vemos hoxe en día son en cor, ainda que estas incluso reflexan situacións incluso máis duras das que hoxe en día están vivindo, pois neste caso os ucranianos. E isto tamén é outra reflexión interesante. O libro, máis alá de contar a vida de Alejandro Viana, que é interesante en si mesma, tamén ten a virtualidade de achegar a xente dunha forma asequible o que foi o exilio. Hai moita xente, incluso xente interesada na política contemporánea do noso país, que pensa que, unha vez que se cruzou os Pirineos, dentro do que cabe, se superou o peor, que era a posibilidade de morrer na guerra, cando en realidad houve moita xente que atopou a morte precisamente unha vez que cruzan os Pirineos. E iso é moi descoñecido, moi descoñecido que pasou unha vez que se cruzan os Pirineos, que pasa con ese medio millón de persoas que cruzan. Pois o que pasa é que as autoridades francesas non tiñan nada preparado e tampouco tiñan moitas ganas de atender esta situación. O que fan é dispersar a unha parte grande dos refugiados, as mulleres, os nenos e os anciáns, por toda a xeografía francesa, e outra parte moi grande, uns 250.000 homes, o que fan é internalos en praias, que naquele momento se chaman campos de concentración, o que hoxe en día entenderemos por campos de refugiados, pero que non se parecen en nada o que son hoxe en día campos de refugiados. Praias como esta que vedes aquí, a praia de Argelès-sur-Mer, con alambradas simplemente, sin ningún tipo de cobixo durante as primeiras semanas, onde teñen que facer buracos para protexerse das inclemencias do tempo nun inverno moi duro, como foi o 39, incluso no Mediterráneo francés, donde vedes aquí 90.000 persoas. Imaginaos o que son 90.000 persoas metidas colo puesto nunhas praias nestas condicións absolutamente infrahumanas, donde moitos van a morrer por esas condicións infrahumanas que teñen que soportar durante as semanas seguintes e durante os meses. Hai moitos que pasaron meses, incluso varios anos, nestes campos de concentración, nestas praias. Aquí vedes imaxes que dan boa fe do que iso significou. E ademais de coñecer o que foi o drama do exilio nesta primeira parte do exilio, esa fuxida en estampida, tamén o libro que pon de relevo é algo que tamén é un recoñecemento pendente, unha asignatura pendente da nosa democracia, que é a actitude que toma o goberno da República no exilio. Un goberno derrotado, que perfectamente os seus dirigentes podían terse marchado a refacer as súas vidas como mellor puideran, que ninguén seguramente lles reprocharía nada, e que, sin embargo, deciden atender a obriga moral de non deixar na estacada a toda esta xente, de atendelos en todas as súas necesidades. E decide ese goberno que tivo a previsión de sacar recursos, o famoso ouro de Moscú tamén no Estado, sacar recursos económicos do Estado para poder atender todas estas necesidades, que non eran poucas, 500.000 de persoas. E deciden montar un organismo que é o Servicio de Evacuación de Refugiados Españoles, que, ainda que aquí non se entre en moitas fonduras, creo que permite visualizar que era unha estrutura complexa, con muitísima actividade, que se vai a encargar de dar alimentación, roupas, asistencia sanitaria, tamén alugar aloxamentos como castelos, albergues, onde aloxan os mutilados de guerra, que son miles, pagarlle a familias francesas para que acollan refugiados nas súas casas,
pagar subsidios, buscarlle emprego a xente que está buscando profesional para que podan sair e refacer a súa vida en Francia. Aquí tedes un exemplo dunha ficha do censo que fan nas primeiras semanas este goberno da República. Cunha dificultade engadida moi importante, e que o van ter que facer casi na clandestinidade. Por qué? Porque Francia, a finais de febreiro, recoñece xa o goberno franquista, antes de acabar a guerra, e iso significa que hai un cambio xa no que é a representación diplomática, os diplomáticos republicanos deixan de selo e automáticamente quedan sustituídos por diplomáticos nomeados polo goberno franquista. Non teñen xa ningún tipo de reconocimiento oficial, teñen que actuar casi na clandestinidade, non poden ter contas bancarias, hai acordos entre Francia e Franco de devolver todo o que Francia poda recuperar de patrimonio sacado dende o Estado polo goberno da República, e, por tanto, teñen que montar mecanismos de enxeñería financiera, un trust en Suiza, toda unha serie de mecanismos para poder manexar eses fondos con ese destino humanitario sin que podan sufrir esas represalias. Afortunadamente, tamén teñen o amparo do goberno mexicano, que é o único goberno que está en todas as circunstancias, tanto durante a guerra como neste momento, donde lle dan un certo amparo legal a súa actividade en París e en Francia. Bueno, no marco desta actividade, desta reacción do goberno republicano, é onde se enmarca tamén o que fai Alejandro Viana. Viana, con 60 e algo anos xa, que tiña a salvo a maior parte do seu patrimonio, porque tiña moitos recursos fora do Estado e o sacou a tempo, evidentemente, tiña dous sobrinhos, aqueles que coidara en México xa exiliados, se podía ter marchado perfectamente a México a refacer a súa vida, unha vez que a guerra rematara, ninguén lle iba a reprochar nada, e, sin embargo, decide quedarse e atender a petición que lle fai este servicio, que inicialmente vai estar dirixido por Osorio Tafal, e el se pon ao frente da sección de emigración, que é a que en particular se vai encargar de organizar embarques colectivos marítimos para intentar ir sacando o máximo de refugiados posibles cara a América, onde poden refacer moito mellor a súa vida. Alejandro Viana pon en marcha, xunto con outros funcionarios deste servicio, barcos tan coñecidos no mundo do exilio como o Mexic, como o Ipanema, onde marchou, por exemplo, Florencio Delgado Gurriarán, que se dedicou este ano ao Día de Traballadores, e outros moitos intelectuais e políticos reconhecidos, o barco Sinaya, o Winnipeg, un barco que parte dende Burdeos. Neste embarque, Viana está no porto de Burdeos acompañado de Pablo Neruda, o poeta chileno que está en París como cónsul especial do goberno para este flete con destino a Chile, que vai levar a máis de 2000 refugiados a este país. Bueno, aí vedes nestas imaxes ese recoñecemento que os exiliados facían, lóxicamente, a México, ao seu presidente, a Lázaro Cárdenas, que debería ter monumentos en todas as cidades do noso país. Aquí tedes unha imaxe de presidente de México, con nenos que foron xa evacuados durante a guerra e foron acollidos e refuxaron a súa vida neste país centroamericano. Bueno, chegamos xa a xuño do ano 40, os nazis xa entran en Francia, ocupan París. 2 días antes de que entren en París, Viana escapa hacia Burdeos xunto con milleiros de parisinos, xunto con tamén uns republicanos que aínda quedaban na capital francesa, e en Burdeos aínda vai conseguir levar adiante un último embarque de 500 pasaxeiros, o barco Cuba, e tamén se encarga de organizar o aloxamento de 15 dirigentes republicanos, entre esos o presidente do goberno republicano, Juan Negrín, Casares Quiroga, o republicano coruñés tamén moi amigo de Alejandro Viana. El facilita o aloxamento, sabémoslo por ese libro de memorias de López Barrantes, e eses 15 dirigentes consiguen escapar escondidos nun barco cargoeiro grego, toda unha odisea, con identidade falsa, destino a Londres. Viana eses días manda unha postal a súa irmán en Pontareas, que está co cuño da censura militar. Non dicía casi nada, que estaba sin novedade, pero dicía moito, porque dicía que estaba en Burdeos, porque era unha postal cunha fonte de Burdeos, etc. Eu, a verdade, cando mirei que marchaban e el non marchaba ni nun barco ni noutro, ao principio non entendía, dicía, pero por que se queda en Burdeos nesa situación? Xa hai bombardeos dos nazis sobre a cidade de Burdeos. E, bueno, depois de un tempo, tiven a sorte de que se publica un libro con toda a correspondencia do embaixador de México nesas datas en Francia, donde aparece unha carta de Alejandro Viana dirixida ao embaixador un tempo despois, donde conta por que se quedou. E o motivo que dá é moi sinxelo. Di que se quedou, e digo literalmente, porque consideraba que a súa obriga moral era seguir atendendo moral e materialmente os refugiados que aínda permanecían en Francia. O sea, aplica esa máxima de que o capitán é o último en abandonar o barco, non? E se queda ali sabendo
que vai poñer en risco a súa vida e que probablemente vai ter poucas posibilidades de axudar a ninguén. E efectivamente vai ser así porque, como sabedes, na semana seguinte xa se produce a ocupación de Burdeos e de toda Francia, unha parte de Francia por parte dos alemáns, hai xa o armisticio cos franceses, xa os franquistas teñen todas as complicidades necesarias para empezar a aplicar a vinganza desexada e empezan os secuestros. Aí cando secuestran o presidente da Generalitat de Cataluña, con Paris, a Fernández Vega, o doctor Fernández Vega de Pontareas, amigo de Viana, que está aí con él, que fora gobernador civil de Málaga, que é secuestrado, entregado ao goberno franquista e fusilado no ano 42, e Alejandro Viana tamén é víctima dun intento de secuestro. O mesmo conta nesa correspondencia, donde afortunadamente recibe unha confidencia e esa noite marchan do piso que comparte con varios políticos máis e se esconden en diferentes hotéis. O día seguinte mandan a unha muller que vivía con eles a ver que pasara, e o que pasa é que a Gestapo a detén e a encarcela, e eles o que fan é escapar como poden. Viana cruza Francia con un pastor Candeira, un pontereán que o acompaña sempre, que tamén é funcionario deste servicio, cruza Francia de oeste a leste ata este pobo pequeno que está preto da fronteira con Suiza, la Dolbés, onde queda escondido durante meses a espera de ver se os mexicanos lle poden dar unha saída a través dun barco. En novembro hai a expectativa de conseguir un barco neste pobo, Sanary-sur-Mer, ao lado de Marsella. Ao final se frustra pola intervención da Gestapo e da Falange, pero finalmente en xaneiro do 41, afortunadamente, consiguen 200 republicanos, entre eles Viana, embarcar neste buque, o Alsina, donde van centos de xudeos, de austríacos, checos, que escapan da barbarie nazi, e consiguen, como digo, embarcar e sair, incluso sorteando os controis na escalería de embarque da Gestapo e da Falange, que aí sí que é unha peza que non creo que vou a topar para saber como fixo para eludir a... Temos a teoría que se explica no libro de como pensamos que fixo para pasar desapercibido, porque a veces había un especial interese e estaba pedida a extradición dela, ademais, e había un especial interese por deteros que manexaran o diñeiro do SERE, non? E ele consigue subir e sair. Hai outros que non lles deixan subir, que de feito son detidos, non son extraditados afortunadamente grazas tamén á protección de México, pero bueno. E este viaxe, que tiña que ser unha viaxe que en 20 días o levara a Buenos Aires, se acaba convertindo, como se dunha maldición se tratara, nunha nova odisea de meses por África. Chegan a Dakar, fan a primeira escala en Dakar, na capital de Senegal, e de repente se encontran imposibilitados de cruzar o Atlántico porque non teñen o permiso dos ingleses para cruzar o Atlántico, o barco de bandeira francesa, un país que está ocupado por Alemania, e non teñen ese permiso. Se o fan, se arriscan a que se xan afundidos. Non sería o primeiro caso de un barco de pasaxeros que ha fundido durante a Guerra Mundial. Se ten que dar vivindo dentro do barco no porto de Dakar, en condicións durísimas, con un clima complicado, problemas sanitarios, e aí Viana vai volver a ter a oportunidade de novo de facer o seu traballo humanitario, porque consigue recibir 100.000 francos do goberno republicano dende Londres, que sabedes como lle chegaría naquela época, que non había os medios que hai hoxe en día, e en plena guerra, pero consigue repartir eses 100.000 francos entre todos os pasaxeiros españois para que podan subsistir durante eses meses duros que teñen que afrontar. Son devoltos despois a Casablanca, que é o protectorado francés, co risco de que poden ser devoltos a España. Hai presións dos franquistas, de feito, con esa línea. Os internan nun campo de concentración durante uns cantos días, ao final consiguen sair afortunadamente gracias á mediación do consulado argentino, e eles se instalan nun hotel onde empezan de novo a facer xestións co consulado de México en Marsella, que tedes algunhas das cartas que atopei, onde está facendo esas xestións cunha organización xudea que dende Lisboa está fletando barcos para sacar os xudeos tamén dende Portugal, intentando que algún barco faga escala en Casablanca e colla estes republicanos, e depois de moitas xestións con outros organismos humanitarios que están en México, por fin se consigue fletar este barco, o Cuanza, que recolle a todos estes republicanos, que agora sí consiguen chegar a México o 18 de novembro do ano 41, prácticamente 10 meses, máis de 10 meses despois de sair de Marsella, e con todas esas incertidumbres e todas esas penurias aí desa ficha de Viana, xa como inmigrante, como asilado político en México. Uns anos despois chegará a súa dona Josefina no ano 47, ele refai a súa vida en México, compra unha farmacia, uns emigrantes de Pontareas que tiñan ali en México de Fe, a convirte en un próspero negocio, dando ni tan mal. Boa fe de... ¿Cómo? Ni tan mal, la verdad que sí, por iso. Volve de novo a convertirlo nun negocio próspero. El non necesita ningún tipo de axuda, a maior parte dos republicanos necesitan axuda, salir para instalarse, e participa en toda a vida social, política,
do exilio durante eses anos que lle quedan de vida. Aí, a veces, no ano 45, participando nunha das 3 sesións de Cortes que se celebraron en México DF, onde se reencontra con Castelao, con vellos amigos que vivían en outros países americanos. Aquí tedes outras imaxes del, con outros exiliados, abaixo tamén nesas sesións de Cortes cun deputado galego, Pardo Galloso, e xa a dereita, vedes, nos últimos días da súa vida, postrado xa nunha cadeira de rodas pouco antes de morrer, o 30 de abril do ano 52, fixo 70 anos hai pouco máis de un mes. Bueno, como vedes, é unha historia increíble, como decía antes Leticia, que non se soubera absolutamente nada do personaxe, ni siquiera o nome e o apelido, vendo que se relacionaba con xente que quen máis e quen menos o coñece todo o mundo, non? E teñen os seus recoñecementos, maiores ou menores, non? Bueno, facer o libro foi un acto de resurrección, pero sobre todo foi un acto de xustiza, non? De sacar do esquecemento a alguén que merecía ser recuperado, non? Eu non creo no máis alá, pero a veces teño ganas de creer, non? De pensar que Alejandro Viana, despois de estar vendo, non? De onde estea, de que no ano 52 todo isto quedou sepultado e xa seguramente non contaría con que hubiera ninguna posibilidade de que todo isto saíra a luz, que finalmente fora posible e que además se fixera desta maneira, con actos como este que nos está levando por todo o país, para achegar a súa figura e a súa vida a unha parte importante da nosa poboación, non? Isto tamén o que dá fe é da anomalía do que foi o paso da ditadura da democracia, de que non se fixera no seu momento este traballo de recuperación e de restauración da memoria e de facer xustiza con persoas como Alejandro Viana. Tamén dá fe do que tiñamos no noso país antes do 36, porque moitas veces coitamos esa cantinela de que aquí nunca hubo unha burguesía comprometida co país, coa xente, tal. Non, claro que había, pasa que eliminaron, desapareceu por completo. Que sería este país se xente como Alejandro Viana, como Soledad Azar, como tantos e tantos outros, puderan ter continuado a súa vida aquí e puderan ter deixado o seu legado con absoluta normalidade, non? Teríamos un país seguramente moi diferente do que temos hoxe en día, non? Antes comentaba Leticia o do Schindler, non? É unha cosa moi comercial, non? As comparacións, bueno, habería moito que matizar nesa comparación. Hai un historiador que me di con moita gracia que en realidade iso é incorrecto, máis ben Schindler sería o Alejandro Viana alemán, ainda que non fora máis que por razóns cronolóxicas, non? Hai outros Schindler, se buscades en internet, o Schindler portugués, Aristides Sousa, que foi cónsul en Burdeos nestas mesmas datas, que saca moitos xudeos con visados, o Schindler mexicano, Gilberto Bosques, cónsul en Marsella, con quen Viana ten moito trato nesas xestións para fretar un barco dende Casablanca, que son moi reconhecidos os países, que son países aos que isto lle tocou tangencialmente, pero que se buscades teñen muitísimas publicacións, homenaxes, recoñecementos, museos, etc. etc. Bueno, aquí Alejandro Viana, además de ser descoñecido, non ten ningún recoñecemento, nin siquiera en Vigo, nin en Pontevedra. Agora gustaremos que remedialo, obviamente, ainda que poda haber conflito de intereses, non? Pero, como digo, dá boa mostra de que, desgraciadamente, non se fixo o traballo que había que facer, e, ao final, todo isto dependeu e depende, basicamente, de dúas cousas, de casualidades e de voluntarismo, non? No meu caso, da casualidade que o meu avó o mantivera na memoria, contara algo del, que tivera unha información, que vivira bastantes anos, que non foi a outra casualidade, e que, cando eu me dou conta con 30 anos, ainda estivera vivo, non? E logo, o voluntarismo de coller e decidir, ante a información que recibes, de, vamos a investigar e dedicarlle unha burrada de horas, toda a satisfacción, obviamente, pero dedicarlle moitísima parte da túa vida a buscar e rebuscar para sacar todo a luz, non? Algo que evidentemente habría que resolver, pero que desgraciadamente xa veces que hoxe en día incluso cando se fala da construción de memoria histórica, pois se sigue facendo con moito debate e polémica, cando debía ser algo xa superado, no sentido de que é necesario, non? Facer isto de reconciliarnos con a nosa propia historia, o noso propio pasado, non? E non intentar negalo. Bueno, dicía ao principio que eu era que se me daba mal resumir, e sinto moito, porque creo que me pasa un pouco de máis. Dicía tamén que para mí isto foi como resucitar o meu tío bisavó, pero tamén vos teño que decir que cada vez que fago actos como este, o feito de contarlo a máis xente aínda contribúe máis a ter esa sensación de resucitalo, de recuperar a súa entre todos e todas. Moitas gracias. Bueno, creo que foi un resumen perfecto. Bueno, é certo, non fixen spoiler do libro, hai moitas cousas que non contei,
Ainda hai cousas onde agora xa non me falta que lea o libro porque xa lo contou todo. No, pero está moi ben. Hai moitas cousas que pode dar Leticia Sí. de que eu non contei e tamén son moi interesantes, verdad? Aparte está moi ben, porque o repaso que faz unha vez lees o libro, que decíamos ao principio, que mellor hai tanta información e tanto dato no libro que a veces perdeste un pouquiño, porque dices, ui, en plan, onde vou? Pero agora coa túa síntese, ese repaso todo, é un complemento perfecto para a lectura. Sí, este repaso que fixeches, vamos, estupendo. Non sei se alguén ten alguna pregunta, alguna curiosidade máis que comentar. Sí, a curiosidade que despois en México reúnese coa súa dona. A súa dona nese tempo todo estuvo en Galicia ou onde estuvo? Sí, ela estivo en Galicia, a súa muller era unha parella un pouco curiosa, non? A máis de que se llevaban moitos anos de diferenza, a súa muller era digamos, de outro pensamento político, non? Era moi religiosa, ele era agnóstico, e incluso se supón que estaba na masonería, ainda que non está demostrado con toda certeza, pero bueno, eran moi boa parella, se querían moito, eso tamén teño documentado ao respecto con postais entre eles, non? E ademais con moita gracia e moito humor. E ela, cando está a guerra, queda en Vigo. De feito, hai un sobriño político de Viana, un sobriño carnal dela, que era fillo dos que tiñan a conserveira, onde Viana tamén estaba, que o entrevistei, e me conta como foron eses primeiros días do golpe de Estado, como houve barricadas diante da casa deles que era en Teis, aí en Lavadores, cando se estaban replegando os republicanos ante o avance dos militares, e, bueno, cando incluso como lle daba café e tal. A muller, de feito, e se conta no libro, son unha familia, os sobrinhos queimou a biblioteca do home un pouco por medo, e logo incluso aparece públicamente facendo unhas doazóns ao exército franquista en o Faro de Vigo, acaba sendo traballando como enfermeira nun hospital que se monta ali onde estaban os jesuitas en Vigo, tamén para os militares franquistas. Bueno, probablemente non tanto por devoción, evidentemente, como por obligación. Sí, pero bueno, ela quedou ali, vivindo, e o feito de que tamén marchara un pouco tarde para México, porque é certo que el chega a finais do 41 e ela hasta o 47 non se desplaza a México porque tiña a nai enferma e quedou ata que a nai morreu. E unha vez que a nai morreu, ela marchou estivo con ela hasta no 52, e unha vez que morreu, ela voltou para Galicia. Mantuveron o contacto en toda esa odisea. Mantiñan un contacto por correspondencia, eso sí que o sei, porque me dicían meu avó, recibían cartas, algunhas a través de Portugal, para sortear tamén o tema da censura, e de feito, ainda falando outro día, cunha filla de Pastor Candeira, cando os que leades o libro veredes, que é un personaje moi importante tamén, sempre está con ele de Pontareas, vai ser o que o sustitúe na sección de migración, no tema dos barcos, vai no barco con el, acaba en México con el, viven prácticamente porta con porta, e unha filla de Pastor Candeira, que ainda vive, que ten 90 e pico anos, falando con ela recordaba precisamente de cando chegou a comunicación de que chegaran a México, porque estaban na casa de Pastor Candeira, da muller, que tamén estaba en Pontareas, coas fillas, e chegou a irmán de Alejandro Vianes, que recibiu a postal, con outra muller que traballaba na súa casa, todos contentos, con unha carta na man de que chegaran xa a México, non? Incluso desta carta tamén tiña a idea de que cada vez que chegaba información de calquera deles dous, pues, a intercambiaban porque sabían que estaban xuntos, claro, e hai postais dende África, onde Pastor Candeira lle manda a muller, moitas que lle mandaba a filla me regalou todas as postais tamén, todas que tiñan un montón de postais, son postais a mesmo origen, estas fotos que puxen de Lalo Ubés, de Sanary-sur-Mer, de Dakar, non son fotos quitadas en internet, son as fotos das postais manuscritas por Pastor Candeira, algunhas por Alejandro Viana, donde van contando que están en Dakar, que creen que van a salir, que van a poder ir para Martinica, que están esperanzados, que están animados, a veces dan conta un pouco como é o seu estado de ánimo. Entón, pois, moi bonito todo isto, moi bonito. A segunda pregunta xa me contestaste que era como sortearon o tema ainda así había moitas que pasaban pola censura, pero bueno, claro, estar ali moi preto de Portugal e ter coñecidos en Portugal, pois había xente en Portugal que se prestaba a recibir a correspondencia, a avisar, entón iban ali a buscar, todo iso. O meu avó lle dixera a Viana, por que non volvía para Portugal, porque, bueno, tiña ali amigos que podían garantizar que non o iban a entregar e tal. É certo que
El foi procesado por dúas cuestións, unha a de responsabilidades políticas, como todos eles, e a verdade que non o condenaran inicialmente a condena que lle fan durante a Guerra Civil, ou casi o remate da guerra, non é especialmente gravosa. Outra cosa que esas sentencias, tamén a fiabilidade que poden ter logo de que foran respetadas tal cual era tamén moi relativa. A lo condena a 8 anos de desterro, a máis de 200 kilómetros de, ni siquiera a privación de liberdade, o sea, unha sanción de 250.000 pesetas, que daquela era moito diñeiro, que de feito ao final a paga a muller, alegando que eran gananciais, que era, bueno, fan aí unha serie de cousas para intentar minimizar o impacto, e perdí o fin, non sei que estaba contestando. Non vai a Portugal porque algo menciona así. Sí, que lle ofrecían a posibilidade de ir a Portugal, e ainda que a condena que tiña non era especialmente gravosa, el acrecentara a súa responsabilidade co que fixera en Francia. En Francia xa o querían extraditar e deter, e se o mandaban para cá, podían xulgalo por novos motivos que non foran contemplados no proceso inicial. Entón, aí sí que tamén era normal que tivera cuidado, porque non era simplemente teño un destierro e, bueno, a Portugal non van a andar a buscarme. Tiñan outras cosas polas que responder, que, ademais, neste caso, o goberno franquista era algo que tiña moito interese en tomar medidas, non? E logo tamén procesaron por supostamente ser masón no Tribunal da Represión da Masonería e do Comunismo. Según o meu avó, nalgúna carta que lle mandou, que non sei se estaría sometida ou non a censura, que lle dixo que ni lo uno ni lo otro, o sea, que non era ni comunista ni masón. Cuestión que non me creo moito, porque todos os indicios apuntan a que ele estaba na masonería como todos os que eran do seu partido e da súa liña, non? E dos seus amigos, Portela Valladares, que era íntimo amigo, Bernardino Machado, todos eran destacados membros da masonería. Pero, bueno, el decidiu non volver, digo que non se fiaba dos lusitanos, esa era a expresión. Non me recordaba agora. Do meu avó, e me dixo, non me fío de los lusitanos, e preferiu quedarse ali, sabendo que seguramente xa non iba a volver nunca máis. A que fades unha idea de que a investigación sigue en curso. No libro incluso hai un error, e o digo así coloquialmente, pues é un error. Ao final se di que foi enterrado en México DF e que allí repousan os seus restos. Esa é a información que tiñamos, e eu estaba moi interesado en ter a certeza, e o meu avó lle preguntara. O meu avó dicía que él non lle sonaba que a muller truxera os restos para cá, na familia política tampouco sabían, o sobrinho político dicía, eu creo que está lá, non sei que todo. E eu tiña constatado que fora enterrado ali documentalmente, non? E hai uns meses o meu irmán foi a México e dixo, bueno, vou aproveitar, dice que vaya por aí polo Panteón Español a ver se hai sorte e vou a topar o nicho onde está enterrado, creo a estas alturas, pero bueno. E entón chamei para preguntar, porque claro, mire que eran 100 hectáreas de cementerio, e dixo, bueno, vayan a buscar por aí, habrá que ver se teñen registros. E les preguntei, e entón me dixeron que sí, que efectivamente estivera enterrado ali, pero o levaron no ano 64. O sacaron e levaron no ano 64. Entón sí que o exhumou a muller e o trasladou a restos para Vigo. E a partir de aí, fomos investigando, falando con sobriños, con fillos de sobriños que aínda viven, con tal, e aínda que non temos a certeza temos que facela con pruebas de ADN para saberlo con certeza. Localizamos, casi está enterrado en Pereiró, no nicho da familia Dotras, da súa muller, aínda que non hai ninguna lápida, nin siquiera hai lápida da muller, que a muller sí que foi enterrada aí, iso sí que consta nos arquivos dos cemiterios de Vigo. O de Viana non consta, porque os propios cemiterios xa nos dixeron que se o truxeron de alá non lles consta, que pudo vir perfectamente, pero a eles non ten por que constar ese traslado. Entón, probablemente está no osario, ali no Panteón. Pois isto non acaba nada. E parte a historia da muller que comentas que polo que foi polo camiño opuesto, entón tamén porque casi non se menciona moito sobre ela, non se fala moito, non dá, pero tamén hai aí outro fío, esa historia de ella aquí sola, o sea, e la vía franquista, porque por supervivencia ou por convicción. No, ela non era porque casi non se... No, a súa familia era conservadora, non quere dicir que fora partidario, e menos nestas circunstancias e con todo o que pasou, non? Non estaban de acordo, evidentemente, co cariz que toman ao final as cousas, non? E ela, bueno, simplemente era política, non era tampouco que tivera, eso sí, era moi religiosa, incluso postais moi simpáticas dos anos 20. De todas formas, sí que hai un fío, porque a imaginación é libre,
Eu, se fora a muller de Diana, evidentemente escollería esa guía, porque era a única guía que podría axudar. Claro. Si me descubro en favor do seu pensamento, posiblemente non fose unha guía de axuda. No, claro. Xa digo, a imaginación... Sí, no. Sí. E ademais, de feito, eles non sufriron ningún tipo de represalias, nada. Con todo, hai unha cousa que é certa, claro. Os franquistas tamén distinguían nos seus adversarios, non? Eran os revolucionarios, claro, Viana non era prototipo de revolucionario nese momento, nese contexto político, non? Entón é curioso porque nos informes da Garda Civil, cando procesan por o tema do comunismo e da masonería, dicen, observó buena conducta moral, no así la religiosa. Sí, es verdad. Entón, claro, o sea, viñan a decir, bueno, era un tío respetable. O sea, non era un... Vale, era esquerdista ou era tal, pero bueno, buena conducta moral, o sea, eso... Gustábelles, sí. Entón, bueno, ainda lle daban un certo reconhecemento e certo respeto, non? Entón, bueno, nese sentido, pois, ela fixo o que tiña que facer nesas circunstancias para non sufrir tampouco represalias e é comprensible, normalmente, claro. Bueno, pois nada máis. Ahora ler o libro. Moitas gracias a todos e todas. E se alguén que queda, escribo que o libro.